Benvidos unha semana máis a Polingra. Aquí estamos con un novo material. Queres saber de que se trata? Pois bota o freno e non vayas tan rápido. Primeiro, faime o favor de darlle abaixo a suscribirte, que é gratuito e fai que te enteres de primeiro das novidades que publicamos aquí na canle. Si? Xa o fixeches? Entón, empezamos. Hoxe traemos un material moi sinxeliño pero que pode aportar moita diversión á clase á vez que serve para actividades de repaso e ca que pretendemos poñernos un obxectivo. Que vos parece se con este xogo conseguísemos que se volvesen a usar expresións que son moi típicas en galego, pero que como evidentemente cada vez se falan menos a nosa lingua, pois estas expresións tamén van máis en desuso? Imos artellar unha sesión de repaso, de competición na aula que dividiremos en dous equipos, bueno, ou máis, dependendo do alumnado que teñades e de como vos xestionedes esa cantidade, non? Vamos a ofrecer afirmacións verdadeiras ou falsas que teñan relación cos argumentos que estudamos ao longo do curso ou ao longo dos meses. Pode ser unha actividade xenial, pois, por exemplo, para antes do Nadal ou incluso para final de curso. Entón, poñovos un exemplo modelo. Eh, Rosalía de Castro era unha científica española moi reputada na provincia de Pontevedra. Entón, evidentemente, todos van a saber que esa afirmación é falsa e teñen que responder negativamente coa expresión galega non hai, eso non é verdad, porque empezase cunha broma, pero acábanse usando e ao final iso é o que nos interesa. Creo que poden ser frases que teñan boa acollida entre o alumnado, que vos axuden a facer un exercicio que en realidade de repaso é que non ten nada de novidoso, solo que meténdolle estas frases de xogo e esta actividade de forma máis dinámica, pois pode resultar máis efectiva e pode favorecer a que usen estas frases. Así que vos deixamos, como sempre, abaixo o link que vos leva ao documento de descarga gratuita, como sempre. Invitamos vos outra vez a que vos suscribades.